Como é posible que unha década comece con tanta euforia e remate no desastre máis absoluto? Pois hoxe imos facer iso mesmo, unha viaxe no tempo dende a festa dos felices anos 20 ata a crise que o cambiou todo para sempre, o crack do 29. Para entendelo ben, temos que imaxinar esta época como unha moeda con dúas caras totalmente opostas. Dun lado, a euforia, esa sensación de que o diñeiro e a festa non ían rematar nunca. E do outro, o colapso, a pobreza, a desesperación. Dous extremos que, aínda que pareza mentira, só estiveron separados por uns poucos anos. Entón, vayamos ao principio de todo. A Primeira Guerra Mundial acababa de rematar, e mentres Europa estaba en plena reconstrucción, en América do Norte nacía unha confianza casi cega no futuro. Os Estados Unidos convirtéronse basicamente na gran fábrica e no banco do mundo enteiro. E como o conseguiron? Pois aquí temos as claves. Primeiro, as cadeas de montaxe, que revolucionaron a forma de producir todo facendo moito máis rápido e barato. Despois apareceron produtos que hoxe nos parecen normais, pero que daquela eran o último. Coches para todos, radios, teléfonos. E claro, cunha Europa que necesitaba de todo, as exportacións non paraban de medrar, facendo do dólar a moeda máis forte do planeta. E con todo isto naceu unha idea, casi un soño, o famoso estilo de vida americano. A promesa de que calquera con esforzo podría ter unha boa casa, un bo coche, en definitiva, acadar un nivel de benestar que antes era impensable para a maioría. E a clase media creceu como a nunca. E como se vendeu este soño a todo o mundo? Pois aquí entraron en xogo os medios de comunicación de masas. A radio meteu a publicidade directamente na casa da xente, e os xornais vendíanse por millóns. A publicidade converteuse nunha máquina de crear desexos e de animar a xente a comprar, comprar e comprar. E se queremos unha cifra que resuma toda esta época, vela aquí a tedes, un crecemento económico do 5% cada ano. Isto non era só un número nun papel, era algo que a xente notaba na rúa e que alimentaba esa sensación de que todo era posible. Pero claro, como case sempre ocorre, debaixo de toda esa festa e de todo ese brillo, a estructura tiña fendas, e bastante serias. A prosperidade non era para todos por igual, e os alicerces dese crecimento eran en realidade moi fráxiles. Imos ver por qué. O que pasaba é que a economía funcionaba a dúas velocidades. Por un lado, tiñamos sectores novos como o dos coches, a construcción ou os electrodomésticos que ían como un foguete. Pero polo outro, os sectores de toda a vida, a agricultura, o carbón, o téxtil, estaban en crise. Moitos agricultores arruináronse e os salarios nesas industrias quedaron conxelados. Entón, a gran pregunta é, como se mantiña ese nivel de consumo tan brutal? Pois coa maxia do crédito. Naceron novas formas de venda, como pagar a prazos ou pedir pequenos créditos persoais para case calquera cousa. En resumo, a xente comenzou a gastar cartos que aínda non gañara, creando unha burbulla de consumo e endebedamento. E aquí chegamos ao corazón do problema. O crédito fácil non só era para comprar coches ou radios, tamén era para especular na bolsa. O mecanismo era sinxelo, os bancos daban préstamos baratos e a xente, en vez de investir nun negocio real, compraba accións. A demanda era tan grande que os precios das accións subían sen parar, o que facía que aínda máis xente quisese entrar para facerse rica rápido. O prezo das accións xa non tiña nada que ver co valor real das empresas. Era unha burbulla xigante. Esa é a pregunta do millón, a que moi poucos se facían no medio da festa. Unha pregunta cuxa resposta estaba a piques de cambiar o mundo. E o epicentro dese terremoto financeiro, claro, foi a Bolsa de Nova York, en Wall Street, un lugar que pasou de ser o símbolo do soño americano a convertirse no escenario da peor das traxedias económicas. Todo comezou nun día que pasou a historia como o Xoves Negro. Algúns investidores con máis vista empezaron a vender as súas accións a toda velocidade, e iso fixo que saltaran todas as alarmas. O pánico estendeuse como a pólvora. Pero o golpe definitivo chegou 5 días despois, no Martes Negro. Os bancos, mortos de medo, exixiron que se les devolvesen todos os préstamos de golpe. E cal era a única forma de conseguir cartos? Vender as accións. Pero para daquela, xa ninguén as quería comprar. Para que nos fagamos unha idea da dimensión do caos, só no Xoves Negro puxéronse a venda 13 millóns de accións para as que non había ningún só comprador. O mercado simplemente conxelouse. O resultado foi unha destrucción de riqueza brutal. O valor de moitas accións caeu un 90%. Imaxinade. Fortunas feitas en anos, os ahorros de toda unha vida, esfumados en cuestión de horas.
Pero o crack da bolsa non foi o final do conto, senón o comezo do pesadelo. As ondas de xoque saltaron de Wall Street á economía da rúa, convertendo unha crise financiera nunha catástrofe social e económica a nivel mundial. O primeiro que caíu foi o sistema bancario. Uns 10.000 bancos pecharon as súas portas, e con eles desapareceron os ahorros de millóns de familias normais, xente que nunca investiron un céntimo na bolsa. A crise chegou inmediatamente ás fábricas. Vede o exemplo do sector do automóvil, que fora un dos grandes motores dos anos 20. En só 6 meses, a produción xa caera en picado. Sen crédito e sen xente que mercara, as fábricas pecharon e o paro disparouse de forma dramática. E a crise non quedou nos Estados Unidos nin moito menos. Nun mundo que xa estaba conectado, o colapso americano tivo un efecto dominó terrible. O comercio mundial enteiro reduciuse nun terzo en apenas 3 anos. Básicamente, a crise fíxose global. Europa, que dependía dos préstamos americanos para recuperarse da guerra, foi arrastrada con todo. A crise pasou a ser coñecida como o que é hoxe, a Gran Depresión. Unha crise deste calibre necesitaba respostas totalmente novas. As vellas ideas de non facer nada e deixar que o mercado se arranxase só xa non servían. En ese momento, o goberno de Franklin D. Roosevelt nos Estados Unidos propuxo algo radicalmente diferente. A base intelectual desta nova etapa foi o que se coñece como economía keynesiana. A idea, que naquel momento era revolucionaria, dicía que en tempos de crise o Estado non pode quedar de brazos cruzados. Ao contrario, ten que intervir, gastar cartos, crear obras públicas, xerar emprego, en definitiva, reactivar a economía, aínda que para eso teña que endebedarse. E este paquete de medidas foi o famoso New Deal, un plan masivo que atacaba por todas as frontes. Puxéronse regras estrictas aos bancos e á bolsa para que non volvese pasar o mesmo. O Estado convertiuse no principal creador de emprego, con grandes proxectos de infraestructuras. Axudouse aos agricultores a sobreviver. E o máis importante, creáronse as bases do que hoxe chamamos Estado do Benestar, con seguros de desemprego e un sistema público de pensións. Ollo, o New Deal non foi unha solución máxica e inmediata. A recuperación total non chegou ata a Segunda Guerra Mundial, pero cambiou as reglas do xogo para sempre e deixou no aire preguntas que siguen sendo clave hoxe en día. Cal é o papel do Estado na economía? Podemos deixar que a especulación sen control poña en risco o futuro de todos? Unha lección da historia que, sin dúbida, convén non esquecer.